Hoy una amiga me contó que la palabra recordar viene de volver a pasar por el corazón. Sé que suena cursi, pero piénsalo. Es una habilidad increíble. Como cuando haces un viaje especial, de esos que permanecen en tu memoria. Años más tarde estás a lo tuyo haciendo tu vida a cientos de kilómetros de allí. Y de pronto algo trivial, como un sonido o una imagen, ¡chas! Viajas en el tiempo a ese lugar, a ese instante concreto. Y todo vuelve de golpe a tu cabeza. El olor del bosque, la vista de aquel sitio impresionante y la gente, claro, las personas con las que compartiste todo aquello. Alguien que te pregunta, antes de que te hayas ido, ¿cuándo vuelves? De alguna manera, ese lugar se va contigo. Te ha cambiado para siempre. ¿Y qué pasa si entonces haces esa llamada? Te sacas el billete, avisas a los amigos de que vas para allá, en busca de momentos que en el futuro consigan emocionarte de nuevo. Me estoy yendo por las ramas. Solo quería saber cuándo vuelves. Ola, que tal? Moi bo día, ademais bo día de verdade, que día fermoso, solleiro, un pouquiño frío, que vexo que algúns estades non co abrigo, pero un día ben fermoso. Moitísimas grazas a todas as persoas que estades hoxe aquí no Hotel Numa Experimental aquí en Tomeza e moitas grazas tamén a aqueles que nos estades seguindo vía streaming. Eu son Noa García e vou ser a conductora deste acto de presentación da campaña anual Turismo Rías Baixas. E este ano é unha campaña moi especial porque, bueno, a diferenza de outros anos, esta vai ser a primeira vez que este vídeo que acabades de ver fai a súa estrea primeiramente aquí, na casa, como ten que ser. Despois xa vai viaxar este vindeiro xoves día 23 a Fitur, pero primeiro aquí. Claro que sí, é que gustouvos o vídeo, si non? Presidente, eu vexo que a min, non sei, demo a mí que ao presidente podo gustarlle, non? Porque sabe que saiu Rodeira,
Claro que vou bien, claro. E ti non mires para outro lado, porque tamén saiu a Freixa, non si? Sempre vai ilusión, non? Pero, bueno, ao final, Galicia e todas as nosas rías baixas como que pertencemos, non? A todas esas vilas, porque saíron vilas, pois, como Vila de Cruces e moitas outras, non? Ponteareas, pero houbo algo que non saiu. Non sei se vos percatastes algún. Vos los dous non podedes falar, xa despois o mellor. Alguén o sabe? Parezo aquí a profesora dun colexio. Veo xa alguén que fai, sí? Que pudo ser? Ai, o mar! E como non puido sair o mar, non? Con eses kilómetros de areais tan fermosos dos que gozamos todos os veráns, estas rías, as rías baixas, as mellores do mundo, as illas Cíes, un montón, illas Ons, pues, todas as illas fermosas que temos, como non saíron? Bueno, pois porque este ano quixemos ter pois ese reto, non? Xa sabemos que temos pois a mellor costa do mundo, pero quixemos asumir ese reto e eses posibles potenciais viaxeiros que vayan vir visitarnos sintan como a chamada do interior. Xa coñecemos, non? Pois que o destino Rías Baixas é un destino costeiro punteiro, que non é, que é completamente incontestable. Pero queremos que coñezan a nosa identidade rural, pois porque tamén vale moito, non? Para seguir afondando un pouquiño nisto, quero chamar a dúas persoas especialistas na materia, como son a deputada de Turismo, Nava Castro, e o representante do clúster de turismo, don Alfonso Martínez. Por favor, acompáñenme. Bueno, grazas por estar hoxe aquí connosco. E, bueno, comezamos un ano moi excitante, temos moitísimas cousas por diante, pero vamos a facer unha pequena paradiña para mirar cara atrás. Como foi ese 2024 no turismo nas Rías Baixas? Bueno, si me permite primeiro agradecer pois a presencia de todas as persoas que queren ver con todos nós pois ese estreo, non? Estreo da campaña. Moitísimas gracias, presidente, compañeiros de deputados e a todos os demais, non? Pero bueno, e gracias sobre todo por este día, non? Pero estamos aquí precisamente para iso, para facer o guiño ao interior, o guiño de que en Rías Baixas temos moitísimo que contar. E falando xa do ano 24, o balance, pois en realidade foi inmellorable. O 24 foi inmellorable, as mellores cifras. Lóxicamente, vimos de anos atrás dicindo sempre o mesmo, non? Que foi un ano inmellorable. Pero se nos basamos en distintos apuntamentos, pois dicir que tivemos un 25% máis de turista internacional durante a tempada do verán, que pois o 40% de todos os visitantes que se achegan a Galicia veñen ás Rías Baixas. O que quere decir que de cada 5 persoas que chegan aquí, 2 elixen Rías Baixas. Que máis podería dicir? Pois que tivemos un comportamento moitísimo mellor que o ano 2023. Por suposto, bueno, pois decir que estamos no top 10 dos destinos a nivel nacional, pero por riba incluso de Asturias, Cantabria e País Vasco, que son os que fan parte da España Verde. Alfonso, bueno, dende o clúster tomades moito o pulso, non? O sector. Cales son as tendencias que son importantes, non, para considerar neste próximo, bueno, neste 2025 no que estamos? Bueno, pois ao final a desestacionalización é fundamental e a desconcentración dos destinos turísticos, non? Como falábamos precisamente de intentar chegar a todo o territorio co turismo, que o turismo chegue a todo o territorio, non solamente nos destinos que xa son maduros nese sentido, porque ao final, bueno, pois iso vai a contribuir a que teñamos unha mellor rentabilidade, porque o propósito precisamente das empresas é ter unha responsabilidade, ou sea, unha rentabilidade alta, pero tamén temos que pensar que, bueno, ao final temos que traballar no senso de ter un turismo sostible, un turismo responsable, que a xente que nos visita que teña, bueno, que cada vez consuma máis e gaste máis no territorio, pero que ao mesmo tempo respete o entorno e sepa, pois, ao final estar tamén en conxunción cos habitantes do territorio, iso é fundamental, non? Bueno,
ia preguntar, non, en relación con isto, por que entón, bueno, entendo un pouco por qué, pero esa aposta polo interior, non? Por que este ano? Bueno, pois nós cando presentamos e cando tomamos posesión na Deputación de Pontevedra, o presidente encargoume, oye, hai máis de que costa, non? Claro que somos recoñecidos en Rías Baixas polo litoral e por esa maravillosa costa coa que contamos, non? Pero para iso presentamos unha estrategia de turismo 61, facendo guiño a todos os concellos que forman parte de Rías Baixas. Rías Baixas non é exclusivamente o litoral, senón que tamén hai máis alá ese interior. E por iso quixemos facer esta aposta. Xa somos recoñecidos, acabo de dicir que estamos no top 10, somos claramente recoñecidos e dentro de Galicia exactamente igual, somos o que mellor comportamento contamos e o que queremos ensinar é que hai complementariedade, non? Agora pois estamos aquí neste entorno maravilloso que pois a propietaria, que moitísimas grazas por apostar por lo rural, non? Dicíame que a xente en verán queda maravillada con esas maceiras e que están pois percorrendo este entorno e que aquí se fan, bueno, pois catering, se toman algo tranquilamente. Bueno, que quero dicir con isto? Que no interior temos moitísimo que mostrar. Mirábamos este vídeo que xa pois é o aperitivo, non? Pero podemos falar tamén pois de estas sobreiras ou castiñeiros que se nunha época pois te podes atopar sombra, non? En días de calor durante o verán, bueno, pois no outono podes atopar tamén esas castañas para poder facer os magostos maravillosos, non? Pero se vamos xa ao máis consolidado, pois podemos desfrutar desa ruta das Camelias que atravesa o interior, ou desa Vía Mariana, ou de Camiño Taberneiro, ou do propio Camiño de Santiago, do interior, da Vía da Prata e o Camiño de Inverno, non? Ese Camiño de Inverno que xa o di todo, transmite que despois de cando fai moitísimo frío, pois percorren o Camiño de Santiago pola variante do Camiño de Inverno. Podería pois seguir descubrindo, non? Pero todos os que estamos aquí recoñecemos a Galicia, o noso interior, as Rías Baixas, queremos que entre todos sexamos tamén eses prescriptores que despois de o que xa temos descuberto, pois decirlle, poden desfrutar de un paseo pois por esas fervenzas, por eses ríos, por eses regatos. Dende logo que si, non eses lugares agochados un pouco que quedan por descubrir para moita xente. Alfonso, ti pensas que temos a estrutura e os servizos necesarios para desenvolver ese turismo rural de calidade aquí nas Rías Baixas? Sin ninguna dúbida, o sea, temos unha oferta moi sólida, temos unha amplia e gran variedade de servicios, temos uns establecementos rurais pois, con moito encanto e ao final, de feito, somos a comunidade autónoma que temos maior número de distintivos Q de calidade nos alosamentos de turismo rural, que xunto coa gastronomía, que bueno, é unha gastronomía moi tradicional e que está moi ligada a ese turismo rural e todas as experiencias que ao final se poden facer ao redor tamén do rural, precisamente estando alosados nun destes establecementos, pois bueno, fan que teñamos eses elementos, fan que teñamos un destino pois incomparable precisamente para disfrutar do entorno rural e do turismo rural. E nada, dende unha perspectiva así que casi que máis emocional, que crees que lle pode achegar ás persoas que nos visiten aquí? Esta cara, bueno, quizáis máis descoñecida, pero que crees que lles pode aportar? Bueno, pois eu pediría a todos os que estamos sentados que miren cara alá. Eu creo que esa paraxe xa o di todo, desconexión total, podes desfrutar en plena natureza e que te dai respiro, non? E sobre todo, pois, nun momento no que estamos nunha sociedade que todo é xa, todo é inmediato, todo é rápido. E bueno, vamos a parar un pouquiño, non? E vamos a tomarnos, pois aquí podería ser agora mesmo un caldo quente, non? Aínda que eu saquei pois a cazadora como boa galega, pero sinceramente, bueno, pois sí que eu creo que para respirar, para desconectar, para decir, pois Galicia sabe ser sostible, Rías Baixas sabe ser sostible, sobre todo, se me permiten, tendo en conta que está a suceder noutras partes do mundo, que por desgracia, pois estamos a vivir estes días en California
eses incendios que son devastadores. Bueno, pois temos esta gran riqueza que vamos a ser o escaparate a nivel internacional. Por iso apostamos por isto, polo verde, por esta natureza, por esta tranquilidade. Unha maravilla. Efectivamente, sí, ese silencio, sí é certo. Esa capacidade tamén de poder vivir experiencias xenuínas. Eu, por exemplo, unha das lembranzas que teño da miña nenez é ir a facer a vendima coa miña avoa en Vila García de Arousa. Entón, é algo que nunca vou esquecer, non? Entón, a xente que se achegue a visitarnos pode vivir tamén este tipo de experiencias que, ao final, pois, son o que conforman todo o que vivimos, non? E as nosas lembranzas. Non están teatralizadas, senón que aquí atopámonos, non? Pois galiñas, galos, vacas, que a xente queda... Nós non, claro, lóxicamente, temos aquí na casa, pero a xente que ven de fora, sinceramente, queda brallada e gustalle, porque síntese que estamos nun destino natural, nun destino sen ningún tipo de maquillaxe, senón que somos tal cual. E ademais poden visitarnos varias veces. Home, eso sobre todo, que máis. E ademais poden voltar, porque poden visitarnos en diferentes épocas do ano, non? Que ademais eso é algo que tamén caracteriza moito a xente que nos visita, que volve, non? Cando volves, de que xa o día campaña. Aí está. Por qué? Porque cando ves a Galicia, cando ves as Rías Baixas, sínteste como na túa casa. A xente ao final, pois, cando sais, dice, e cando volves? Xa repiten, porque teñen morriña, xa son galegos Como e tería galegas. familia cando vas 2 días fora, prácticamente. Alfonso, estábamos a falar da desestacionalización. Crees que o turismo rural vai axudar a que isto se fomente? Non teño dúbida, ao final o turismo rural ten a capacidade precisamente de traer turismo ao longo de todo o ano. O sea, calquer momento do ano é bo para vir a disfrutar do entorno rural e, como dixen antes, dos grandes establecementos que temos. Ao final encaixa perfectamente co propósito que temos e o que temos que conseguir como sector, non? Que ao final é preservar todo o entorno que temos, preservar as nosas tradicións, a nosa cultura e preservar o entorno precisamente natural no que se desenvolve o turismo rural. Efectivamente, que é unha auténtica xoia. Moitísimas grazas aos dous, Nava, Alfonso, por estar esta mañá aquí connosco, pois contándonos moito máis sobre esta nova campaña. Grazas. Un aplauso. E seguro que, ademais da beleza das imaxes, tamén reparastes nalgo que chama moito a atención neste vídeo, que é, efectivamente, a música. Bueno, pois a súa creadora é a compositora Margarida Mariño, que é un talento noso daqui da provincia de Pontevedra, e imos ter a sorte de poder escoitala hoxe, agora mesmo, aquí en directo. Ela vai interpretar a canción Enxame, do seu álbum Cello and Electronics. Con todos vos, un fortísimo aplauso para Margarida Mariño.
Realmente tenemos un rural muy bien establecido, marcado, con todo lo que supone un rural, ¿no? Desde sus valles, sus montañas, sus prados, sus vacas, sus ovejas, pero incluso sus jabalís, sus lobos en la montaña. El interior de la provincia presenta una ventaja con respecto a la costa. Debido a que es menos conocida, tiene más posibilidades de ofrecer sorpresas a los visitantes. Es un buen destino para ver las estrellas porque tenemos pocos focos de contaminación lumínica. Yo creo que esta experiencia sería ideal para toda persona que tiene un mínimo de curiosidad por un observatorio astronómico o que alguna vez ha mirado al cielo, la luna o las estrellas y ha dicho, ¿y eso qué es? Non sei cantos anos fai que a familia se dedica a fundir campanas. O que se sabe é que chegamos no ano 1630. Somos o único taller que se dedica a facer campanas de forma totalmente artesanal. Todo este territorio que conforma las Rías Baixas ha sido un territorio históricamente de muchos contactos culturales. Eso hace que atesore un gran patrimonio cultural que encuentra en el patrimonio inmaterial algunas de las expresiones más identitarias de nuestra cultura. Una de ellas es el magosto. Muchos huéspedes de los que nos visitan dicen, Dios mío, ¿cómo puede ser que en pleno Rías Baixas haya un lugar tan mágico como este? Tenemos la naturaleza, tenemos los bosques, todas las rutas naturales que pueden hacer. Tenemos el río. ¿Qué significa Río Miño? Vida. Es una arteria por el gran ecosistema fluvial que es. Ser un lugar idóneo para venir a ver aves, rastros de huellas de mamíferos, identificar especies arbóreas. Lo que necesites, lo que quieras a nivel naturaleza, lo tienes en el río Miño. Los petroglifos nos hablan de la existencia de manifestaciones artísticas de hace más de 6.000 años. Más de 2.000 se encuentran en la provincia de Pontevedra. Por lo tanto, tenemos una de las zonas de mayor densidad de grabados rupestres de toda Europa. Pues eu estou moi orgulloso do traballo que fago. Sobre todo por manter unha herdanza dos meus pais e dos meus abuelos. Sínteste un pouco responsable de manter a tradición. Las almas de los difuntos pasan el invierno en las castañas. Por eso se cree que comer castañas en los magostos ayuda a liberar las almas del purgatorio. Muchos dicen, es que aquí por fin me he encontrado. Y para nosotros eso es gratificante, es lo que realmente queremos, que la gente encuentre esa esencia interior. E como xa nos adiantaron Nava e Alfonso, este fermoso vídeo, o interior da provincia de Pontevedra ten moitísimo máis que ofrecer que, ademais da maravillosa paisaxe que é espectacular, e a gastronomía, plans singulares que van formar eso, as nosas lembranzas e esas ganas de volver. Este vídeo que acabamos de ver é un adianto dunha serie documental que se irá mostrando neses canais oficiais de turismo Rías Baixas que temos moitísimas ganas de ver con plans singulares, plans que nos farán voltar aquí tantas veces como queiramos. Grazas sobre todo a todas esas persoas que participaron como guías. E hoxe temos aquí a unha delas, que teño que dicir que a min en particular faime moita ilusión porque, bueno, agora explicarei por qué. Vou presentar primeiro a Mónica Pereira, que é astrónoma da Fundación CEO. Eu dicía que a min me vai facer moita ilusión persoalmente porque merquei hai ben pouco un telescopio que aínda non sei utilizar, entón xa lle estiven aquí preguntando algunhas cosiñas. Que tal, Mónica? Encantada de estar aquí contigo. Mónica, ti traballas, és a presidenta da Fundación CEO e facedes varias actividades, moitas actividades no Observatorio de Forcarei. Que tipo de actividades son as que podemos asistir todos? Bueno, antes de nada, quería dar as grazas a todo o equipo. Estou moi leda de estar aquí hoxe convosco. Pois as actividades que facemos no Observatorio de Forcarei son actividades adaptadas ao público. Explicamos conceptos científicos dun xeito moi ameno, moi lúdico.
Sobre todo para aqueles grupos familiares, grupos de amigos, parellas, incluso xente en solitario que queira vir connosco, estades todos convidados a vir, por suposto. Cal é o noso objetivo? O noso objetivo é que a xente se divirta e que aprenda astronomía. Entón, como é a actividade? A actividade ten unha primeira parte introductoria e logo facemos a visita ao Observatorio Astronómico de Forcarei. Ali explicamos que é un observatorio, como se traballa nel, que facemos e subimos a cúpula, que é unha das partes máis que a xente lembra con moito cariño. Do Fegue é espectacular, que eu estive unha vez, é espectacular. Sí. Manexamos entre todos o telescopio semiprofesional co que traballamos. Ese o tempo acompaña o que facemos, que a min gustame chamalo así, é un paseo polas constelaciones e a mitoloxía. Que fermoso, que ben soa, non? Un paseo polas constelacións. Moi romántico. Unha película de Hollywood. Bueno, cada vez temos máis turistas que queren facer esta actividade. Podemos dicir que o interior, non, das Rías Baixas pode ser un turismo Starlight, que ten así como moito glamour este nome, pero... Dende logo, sí, por suposto. De feito, o noso ceo ten moitísima calidade, de un dos millores ceos que poderíamos ter en Galicia, está a altura de outros destinos Starlight, que moitos hai na costa, por exemplo, é un punto con moi baixa contaminación lumínica. E isto implica que a Vía Láctea podese ver perfectamente. A xente sae do observatorio xa de noite e di ese manchurrón dai que é a Vía Láctea. E que o 80% aproximadamente da población nunca puido vela. É unha mágoa. Entón, ali, dende o observatorio de Forcarei, sí que podíamos vela, sí que podemos vela. E este foi un dos motivos principais polos que o observatorio construíse aí, en Forcarei. E que ilusión, ademais, cando ves algo, non? E sobre todo con alguén que cho explica. E ademais nunha paraxe tan fermosa, non? Aí como un pouco no medio da nada, non? En contacto, parece que estás en contacto co ceo, non? E que se che caen en riba, ten as estrelas. E, bueno, por último, que eventos astronómicos non nos podemos perder neste 2025 para que vayades tomando apuntes, non? No calendario. Este ano é un moi bo ano para a astronomía, sinceramente. Temos varios eclipses solares e lunares, temos tamén alineacións planetarias que se acompañaranos estes vindeiros meses e, por suposto, non nos podemos esquecer en desamais as choivas de estrelas, sobre todo as do 12 de agosto, as vaguas de San Lorenzo, onde facemos portas abertas. 12 de agosto? Sí. Ai, que bonito. Pois mira, moitísimas grazas por esta información que a min personalmente interésame moito e sei que calquera de vos se acudides vai ser, bueno, unha noite inolvidable. Bueno, grazas por toda esta información. Eu non quero que te vayas sen darche un agasallo, bueno, unha sorpresiña, pero realmente non vou ser eu, porque hai unha persoa moito máis idónea para facer isto. Ela é a ceramista Olaya Lojo, por favor, un aplauso para ela. Olaya Lojo de Misoko. Bueno, que misterio, non? Vemos aquí unha caixiña. Bueno, eu estou moi contenta tamén de compartir e desvelar este agasallo. Quero dar tamén as gracias á Deputación de Pontevedra por confiar no meu traballo e, bueno, explícovos un pouco que hai nestas caixiñas. Bueno, isto é unha cunca tradicional que reinterpretamos dándolle un estilo máis contemporáneo. Están feitas en porcelana e no seu interior leva o eslogan da campaña, Cando volves. Bueno, para ter un recordo bonito de Rías Baixas. Moitas gracias. A ver. Que cousa tan bonita. É fermosa. É fermosísima. Creamos 2 modelos. Damos un pouco de envexa, verdade? Que queredes todos unha. Bueno, pois hai unha boa noticia, non? E non vai ser só única, non. Temos unha para cada un de vos que podedes recoller despois. Son, ademais, é importante, que son feitas a man, todas pasaron polas mans de Olaya. Todas diferentes, E todas diferentes. Creamos 2 modelos que van coa imaxe de Turismo Rías Baixas e da Diputación de Pontevedra. Son cada unha un obxecto único. Moitísimas grazas, Olaya. Nos queríamos traer aquí un pouquiño o taller de Olaya, pero era un pouco difícil movelo de Vigo a Tomeza. Entón, temos preparado un vídeo que eu creo que reflicte moito o teu traballo. Moitísimas grazas ás dúas por estar aquí. A vos. Empecé estudiando Bellas Artes por la especialidad de escultura
Y luego he ido un poco buscando a lo largo de los años diferentes profesiones hasta regresar y encontrar en la cerámica un poco donde expresarme. Soy Olaya Lojo, actualmente me dedico a la cerámica y mi taller está situado en Vigo. La cunca que todo el mundo conoce en Galicia es algo que tradicionalmente se utilizaban para compartir momentos en las tabernas, en los pueblos. Es una pieza muy arraigada a nuestra tradición. Actualmente está más en desuso y hemos elegido esta cunca para recuperar y rememorar nuestra tradición. Partiendo de la forma tradicional de la cunca de viño, he escogido unos materiales pues quizá que le aportan finura. Cada proceso se realiza 100% a mano. Desde la configuración de la cunca, que utilizo la técnica de la colada. Posteriormente se le aplica una decoración con un dripping del salpicado que hace que cada pieza pues, sea única y diferente. Secamos, perfeccionamos, esmaltamos solo el interior, cocemos y luego pues, le ponemos los logotipos y volvemos a cocer. 5 fases más 3 cocciones para cada cunca. Cada cunca ha pasado por mis manos y se han hecho con mucho cariño. Bueno, estou segura de que esta cunca tan fermosa vai ser un agasallo, unha lembranza deste día que estamos a vivir hoxe, así como o ágape do que imos desfrutar agora nun anaquiño, porque xa estamos rematando este acto, pero sí, presidente, sei que falta algo. E agora sí quero invitar ao escenario o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. Moitísimas grazas. Vicepresidentes, deputada de Turismo, querida Nava Castro, delegado territorial da Xunta, Agustín, compañeiros e compañeiras, membros do Goberno, alcaldes, alcaldesas, membros do clúster de turismo, medios de comunicación presente que estades aí ao fondo, Margarida, Mónica, Olaya, Noa, amigos e amigas. Moi bons días a todos e a todas e moitísimas grazas por achegarse hasta aquí nesta fría mañá de xaneiro, a Tomeza, unha parroquia de Pontevedra, a unha presentación da campaña que comenzaba desde o momento en que entrábamos neste magnífico complexo para continuar logo ca música de Margarida, o coñecemento de Mónica e logo todo ese talento das mans de Olaya. E claro, ao ver a excelencia de todas elas, un xa se pode imaginar porque a provincia de Pontevedra vive, síntese e brilla moi adentro, moi no interior. E logo, se rematamos co vídeo, xa entenderán vostedes esta campaña que lanzamos. Un vídeo que é un gran vídeo. E vou entrar nun momento de confesión. Hai xa unhas semanas, donde desde Esmerarte temos unha reunión ali na sala de xuntas da Diputación para vernos unha primeira proposta deste vídeo, para esa previa que logo analizas, quitas, propós, remata o vídeo e todos os que estábamos na sala entra un longo silencio. Nadie falaba. Eu estou convencido que desde o momento en que rematamos de ver ese vídeo comenzamos a ver todos inmediatamente outro, o da nosa vida. E aposto, sen medio a equivocarme, que ali onde se abosaba a paisaxe rural da comarca de Caldas ou os ríos de Magán en Cuntis, nós estábamos vendo os carreiros da nosa aldea. Seguramente que ali onde a baralla de cartas que semellaba que iba xogar unha partida a carón do río, nós estábamos imaginando cando xogábamos de nenos cos nosos amigos naqueles veráns interminables ou na casa de quen xa non está con nós.
E tamén cando víamos a festa de Camos en Nigrán ou a da Romería da Franqueira na Cañiza, probablemente estábamos regresando á festa da nosa parroquia, do noso concello, que para moitos eran os días máis especiais do ano. Así que, para cando o vídeo nos preguntaba cando volves, o certo é que xa levamos tempo instalados nos lugares que máis queremos. Veleí o poder desta peza. Esta campaña, polo tanto, un continuo volver para os que temos o privilexio de nacer e vivir aquí. Regresamos ás aldeas e aos recunchos que nos definiron como persoas, revivimos momentos dos que nunca quixemos marchar e, de paso, comprendemos por que a provincia de Pontevedra vive dobremente no interior, empezando polo noso interior e continuando polo interior xeográfico. E partimos dun convencemento. O regato, o val, o prato do interior é tan Rías Baixas como a ría, a illa ou as bateas da costa. E todo forma parte desa provincia extraordinaria e merece ser atendido en igual proporción. Así que, tras gravar en 40 localizacións de 23 concellos da provincia, en paraxes, en enclaves 100% do interior, o que presentamos hoxe é unha viaxe colectiva de hospitalidade, de afecto, de raíces, de sustentabilidade e equilibrio territorial do que todos nos sentimos orgullosos. E por todo isto, amigos e amigas, a Diputación de Pontevedra e Turismo Rías Baixas presenta para o 2025 unha campaña inédita, como nunca antes. Nunca antes a Diputación presentara unha campaña de turismo primeiro na casa e despois fora. A primeira parada sempre era Fitur. Nunca antes unha campaña de turismo da Diputación fixera tan protagonista o anfitrión como o visitante. Nunca antes unha campaña provincial decidira cambiar completamente o mar das rías polo mar da beleza e sensación do interior. E nunca antes se lanzara unha campaña onde se vira con tanta claridade que as Rías Baixas están compostas por 61 concellos. E iso, pois, é algo que contemplamos, esa misión, na estrategia Rías Baixas Turismo 61, e a xulgar polos datos que coñecemos a día de hoxe, que son os comprendidos entre xaneiro e novembro, imos polo bo camiño. Imos polo bo camiño cando nos marcamos reforzar o liderado turístico e somos o destino líder en Galicia. 1 de cada 3 que visita a nosa comunidade visita esta provincia. Fixámonos en referencia en España. Datos de novembro do 24. Encabezamos o turismo do norte, por riba de Cantabria, País Vasco e Asturias. Pretendemos aumentar a captación do turismo internacional. No verán incrementouse un 25%. 1 de cada 3 persoas que nos visita xa ven de fora das nosas fronteiras. Como tamén nos marcamos tomar a dianteira na desestacionalización. Captamos fondos para proxectos singulares que promoven eso, ou mesmo esta fin de semana comenzaban as primeiras estadías en establecementos termais da provincia dun programa pioneiro pensado para familias que eleceren familia, onde ofertamos 3.000 plazas. E engadan a todo isto o Rías Baixas Fest, o enoturismo, datos de récord dos castelos de Soutomaior e Sobroso, turismo deportivo, e desa ecuación sairá un destino infinito e irrepetible como Rías Baixas. Porque Rías Baixas é un motor económico que, en canto a ingresos, no ano 24 nos reportou 3.200 millóns de euros. Rías Baixas é a aposta do goberno para que no ano 2025 destina 6 millóns de euros. Porque Rías Baixas é un motivo de orgullo territorial. E Rías Baixas é a viaxe que nunca remata, sempre volve. E nós volvemos a Fitur. Volvemos, como ano pasado, ao stand de Galicia, e ali estaremos presentando esta campaña o xoves para lanzar unha mensaxe de acollida, de descubrimento e de oferta singular. Como tamén estaremos presentando e ensinando
a Bienal de Pontevedra, que regresa despois de 15 anos. E o queremos facer nunha das feiras máis importantes de turismo do mundo. Así que, queridos amigos e amigas, eu creo que xa mos coitastes máis dunha vez. Quen visita as Rías Baixas deixa algo aquí. Quen proba, repite. Quen ven, regresa. E, polo tanto, só nos queda facer unha pregunta. Cando volves? E a miña resposta. Cal é? En calquera momento. A provincia sempre merece a pena. E se queda algunha dúbida? Pois mira, Margarida, por favor, vólvenos a reinterpretar ou a interpretar a banda sonora da campaña. Máis nada, moitas grazas, bo día.
Moitísimas grazas, Margarida Mariño. Que virtuosismo, que fermosura. Grazas. Bueno, isto xa vai rematar. Eu, no persoal, se me permitides, gustaríame darvos as grazas. Para min foi un privilexio como persoa das Rías Baixas que naceu na costa e agora vive no interior. Para min foi un privilexio presentar esta fermosa e emocionante campaña. Despois da foto de familia que imos facer agora, comezamos cos deputados unha foto de familia, despois haberá un agape para rematar de gozar desta experiencia tan fermosa. Moitísimas grazas, un anaquiño, vimos facer esa foto. Grazas por estar todos aquí.